1958, mes de agosto, Nus de Xito pola madrugada. José atopábase no mar pescando como de costume. Eu empecín ao mar con 10 anos, que era normalmente o que empezábamos todos. Cando foi do salvamento, un tiña 11 anos e andaba de noite ao mar. Decatáronse de que acababa de suceder unha das peores traxedias. O Cabo Razo acababa de naufragar na ría, a uns 2 kilómetros de onde se atopaba José, xunto cuns 4 mariñeiros máis. Remaron con todas as súas forzas, xa que o Racú de San Antonio era unha embarcación sen motor. Ata que se chegaron á zona rescataron 11 persoas, leváronses a terra e pediron axuda para ir buscar ao resto da tripulación que aínda estaba no mar. A corrente que había xa estaban cerca da isla aquela, pero despois os que morreron xa morreron cerca da isla aquela. As persoas que foron levadas á terra dirixíronse ata unha panadería para entrar en calor, aínda que fora pleno verán. Estaban tremendo de frío. Arredor de 9 persoas faleceron na praia do Castro. Dentro das persoas rescatadas había varias mulleres e varios homes. En concreto, unha muller francesa enviáballe cartas todas as navidades. 30 anos despois, en Vilagarcía, tiveron un emotivo reencontro entre os heróes e os protagonistas do tráxico suceso. Aí eu sinto pedir auxilios. Estaba calma, pero eu como aquel día non morri nunca na vida. E bojaba chorando.